Ola a todo o mundo e benvidas. Pensemos nisto por un momento. A voz. Moitas veces non lle damos importancia, pero ese fose unha das ferramentas máis poderosas que temos. Pois nesta análise imos ver como se pode dominar. Imos alá. A ver, o punto de partida é sinxelo, pero é que é fundamental. Unha voz que se traballa, que se educa, ten un poder incrible. Pode abrir portas en calquera campo, no persoal, no profesional. É unha desas habilidades que de verdade marca a diferenza. Efectivamente, porque a voz non é algo que simplemente temos e xa está. No, hai que vela como que é unha ferramenta. Case un instrumento musical. E como calquer instrumento, con práctica, todo o mundo pode aprender a tocalo con mestría. Claro, pero que é iso de controlar a voz? Soa un pouco abstracto, verdade? A que nos referimos exactamente con ter control? Pois mirade, imos explicalo con unha analoxía que creo que vai quedar moi clara. Pois imaginemos que a nosa voz é un coche. A que ninguén se metería a conducir sen saber como funciona o freo ou o volante? Sería unha loucura. Pois coa voz é igual. Controlala é eso, aprender a dominar a potencia, a velocidade, a dirección para que a mensaxe chegue ao seu destino tal e como queremos, con total precisión. Vale, o obxectivo está claro. Entón, por onde empezamos? Pois imos á base, aos cimentos. E esta é a parte que moita xente de verdade pasa por alto. Todo, absolutamente todo, comeza no corpo e, sobre todo, na respiración. Seguindo coa metáfora do coche, se a voz é o coche, a respiración é o motor. Nin máis nin menos. É o combustible, a enerxía que fai que todo funcione. Unha mala respiración, pois, eso tradúcese nunha voz feble, que se cansa enseguida. Non hai máis. E a peza clave dese motor é o diafragma. Para entendelo, hai outra imaxe que é xenial, o fol dun ferreiro. Que necesita o ferreiro para avivar o lume? Pois un fluxo de aire potente, constante, controlado, verdade? O noso diafragma fai exactamente eso mesmo, pero para avivar a nosa voz. Este proceso chámase a respiración diafragmática e non é complicado, Basicamente, ao coller aire, ao inspirar, o diafragma baixa e permite que os pulmóns se enxan de todo. Nótese como se expande o abdomen, non o peito, e logo ao soltar o aire, os músculos do abdomen son os que controlan esa saída de forma suave. Aí está o segredo da potencia. Pero, ollo, de que serve ter o mellor motor do mundo se a carrocería do coche está toda esmagada? Pois de nada. A postura do corpo é crucial. Unha postura encurvada, cos ombros caídos, está literalmente escanando a voz. Comprimes pulmóns, tensa todo. En cambio, unha postura erguida, relaxada, actúa como un megáfono natural. O son sae moito mellor. Moi ben. Digamos que xa temos a parte mecánica a baixo control. O corpo, a respiración, o motor e a carrocería. Pero claro, unha voz potente e ben apoiada pode seguir sendo aburrida. Agora ven a parte artística, a música. Como facemos que as nosas palabras sexan algo que de verdade cative, que a xente queira escoitar? Aquí vai outra comparación que me encanta. Pensemos nunha montaña rusa. Que é o que a fai emocionante? As subidas, as baixadas, os xiros, as freadas, non si? Unha viaxe toda en liña recta sería un auténtico aburrimento. Pois coa voz é igual. Un discurso monótono adormece a calquera. En cambio, unha voz que sobe, que baixa, que cambia de ritmo, iso é o que mantén a atención e crea emoción. E como se consigue esa montaña rusa vocal? Pois xogando con estas 4 calidades fundamentais. Primeiro, a intensidade, subir ou baixar o volume para destacar algo importante. Despois, o ton, facelo máis grave, máis agudo, para transmitir emocións. Logo está o timbre, que é como a nosa pegada sonora, o que nos fai únicos. E por último, e quizáis o máis importante, a duración, o ritmo, as pausas. O silencio pode ser máis poderoso que 1000 palabras, E claro, para que todo isto funcione, a mensaxe ten que ser clara. E aquí hai que diferenciar dúas cousas que ás veces se confunden. Unha cousa é a articulación, que é, digamos, a parte física, pronunciar ben cada son, que non se coman letras, e outra cousa é a dicción, que se refere a usar as palabras correctas. Vexamos o exemplo. Pódese decir actividade con perfecta claridade, pero a palabra correcta é actividade. O ideal, por supuesto, é dominar as dúas. Perfecto. Xa temos a teoría, pero agora toca baixar ao mundo real. Imos ver cales son eses erros comuns nos que casi todos caemos algunha vez. E, sobre todo, imos aprender a cuidar este instrumento tan valioso que temos.
Primeiro erro típico o que se chama son lanudo. Ese son como con moito aire, casi un susurro, con pouca voz. É como se as cordas vocais fosen dúas portas que non pechan de todo e por aí se escapa o aire. A solución case sempre é a mesma, volver ao principio, á base, a apoio diafragmático. Outro clásico, o son distorsionado. Esa voz que soa forzada, apretada, que sae da gorza. Isto pasa cando se quere dar potencia, pero non se usa o diafragma. É como ao regar cunha mangueira. En vez de abrir máis a billa, para ter máis presión, o que se fai é apertar a punta co dedo. Mal. O correcto é abrir a billa, é dicir, usar o diafragma para dar potencia. E o terceiro error que imos ver é a voz apagada. Un son sen brillo, sen vida. É como se se falase con unha manta por riba da cabeza, literalmente. Por que pasa isto? Pois porque non se están usando os resonadores naturais que temos na cara, a boca, o nariz. O son non ten onde rebotar. A solución é simple, abrir ben e deixar que o son vibre, que resoe. Así gañará cor. Entón, como podemos evitar estes problemas? Pois con uns cuidados bastante básicos, a verdade. Primeiro, preparar. Sempre quentar a voz antes de usala intensamente, igual que un deportista. Segundo, manter. Beber moita auga, infusións e ollo cos caramelos de mentol que resecan, mellor de mel. E terceiro, practicar con cabeza. Non é o mesmo berrar ca proxectar. E o consello de ouro, de verdade, gravarse e escoitarse. É a mellor forma de saber onde hai que mellorar. Pero atención, porque a voz, por moi perfecta que a teñamos, non está sora nesto, forma parte de algo moito máis grande. E para probalo, aquí vai un dato que é bastante impactante. Calcúlase ata un 65% do que comunicamos non está nas palabras, está no resto do corpo. Hai unha anécdota xenial que o ilustra perfectamente. Contan que cando chegaron os primeiros teléfonos a Sicilia, un home preguntou, moi ben, e para falar, con que mans se fala? É brillante. Para moitas culturas como a nosa, falar e xesticular é todo un. As mans, a expresión da cara, todo o corpo axuda a contar a historia. E con esta idea chegamos ao final do noso percorrido de hoxe. A conclusión é clara, a voz non é algo que simplemente se ten. É un instrumento que se pode e se debe aprender a tocar. Así que a pregunta queda no aire. Agora que coñecemos o instrumento, que melodía vai crear cada un? Porque isto non fixo máis que empezar.